eu creo que é a mellor noticia posible. Non é a mellor noticia posible só porque teñamos conquerido, non? Que a escola universitaria de enfermería que depende ata o de agora da Deputación de Pontevedra vai a depender directamente da universidade coa creación de esa facultade, que eso para nós é relevante porque creemos que as cousas deben de funcionar ben, senón por lo profesorado e polo alumnado, que van a ter moitísima máis calidade educativa, que van a formar parte como unha facultade de primeira da universidade. Os alumnos que forman parte das escolas actuais pasen a ser alumnos ao 100% da universidade, que podan participar na vida universitaria ao 100% e non dun xeito, digamos, vicario, non? No curso 24-25 xa teña non só o grao de enfermaría, que vai a ser un grao único para toda a Universidade de Vigo, sino tamén o mestrado. Tamén que isto é posible gracias á suma de vontades da universidade, do seu reitor e da súa equipa, de esta administración provincial, da dirección e do profesorado e alumnado da Escola de Enfermería e tamén da administración autonómica, que tamén vai a xogar agora un papel moi importante. Imos a traballar xuntas e xuntos. O profesorado é sensible en aquellos aspectos que se poden hacer de que tiene que hacer la formación necesaria para integrarse en el organigrama e os estatutos de profesorado da universidade. Todo o que nos plantese a UVigo vai a ser sí, porque crear unha facultade de enfermería é fundamental para a nosa provincia.